a presentación formal e pública do noso candidato ás próximas eleccións municipais e tamén do lema e liñas estratégicas que van definir o intenso traballo que imos realizar de aquí a maio do ano que ven. En primeiro lugar, quero poñer en valor a enorme cohesión e unidade do BNG na nosa cidade, que quedou demostrada en que a militanza do Bloque de Vigo, de maneira radicalmente democrática, elexíramos por unanimidade o compañeiro Xavier Pérez Iglesias para encabezar a nosa candidatura. O rigor e a capacidade de traballo que demostrou nestes 3 anos e medio como concelleiro e portavoz municipal acreditan sobradamente a Xavier como o mellor candidato á alcaldía de Vigo. Un desempeño co que marcou a diferenza e logrou referenciar nunhas condicións moi complexas ao BNG como a verdadeira alternativa política no concello. Xavier pode que non teña a viralidade doutros, pero ten algo moito máis importante: visión e proxecto de cidade. E fronte á xordeira autoritaria que padecemos en Vigo, el representa como ninguén a capacidade de diálogo. Sempre disposto a escoitar e a sumar, sabendo, como aprendeu no seu intenso activismo nos movementos sociais da cidade, que sin participación non hai democracia. Que a transformación que precisa Vigo só será posible sumando, unha tarefa colectiva, pero que precisa de liderados honestos e comprometidos como de Xavier Pérez Iglesias, que vai encabezar unha equipa de persoas capaces, solventes e orgullosas de seren viguesas e galegas. O BNG encaramos as vindeiras eleccións municipais nunhas magníficas condicións de partida. Estes últimos 3 anos e medio só fixeron aumentar unha grande corrente de simpatía, sendo cada vez máis as viguesas e vigueses que ollan con optimismo, ilusión e esperanza ao BNG. Somos a única forza política a alza na cidade a que en todas e cada unha das citas electorais dende 2019 logramos sumar cada vez máis apoio entre as viguesas e os vigueses, recollendo máis de 32.000 votos na nosa cidade para as pasadas eleccións galegas. Por todo isto, o BNG enfrontamos as vindeiras eleccións municipais cheas de optimismo, con ambición e sin ningún límite, tendo plena confianza en que lograremos dar un salto que faga que o nacionalismo galego sexamos unha forza determinante no concello da maior cidade de Galiza. Para iso, dende este momento, arrancamos un intenso traballo para dar a coñecer co noso candidato a nosa alternativa en positivo, para explicar as nosas propostas e tamén para recoller e incorporar máis ideas e máis persoas. Ímolo facer a pé de rúa, estreitando aínda máis o noso traballo directo cos movementos sociais e o tecido asociativo, para darlle voz a quen outros non queren escoitar, pateando, como sempre fixemos, todos os nosos barrios e parroquias. Imos poñer toda a nosa enerxía para lograr un dobre obxectivo: abrirmos en Vigo un tempo novo e facer da nosa cidade o motor do cambio galego que convertirá a Ana Pontón na primeira presidenta da Xunta de Galicia. Deixo-vos con ela. Por estar hoxe aquí. Para min é un inmenso prazer poder presentar a candidatura de Xavier Pérez Iglesias á alcaldía de Vigo, que ao longo deste mandato leva feito un traballo inmenso, un traballo valente, rigoroso e solvente na defensa dos intereses desta cidade. A cada crítica, Xavier ten formulado unha proposta en positivo, a cada problema unha solución a favor da cidade. Así é como entendemos no BNG a política, mentres outros se perden nun enfrontamento inútil, nun pim-pam-pum con Vigo tan absurdo como estéril, que está facendo perder oportunidades, moitas oportunidades, á cidade de Vigo. Por iso, esta presentación de Xavier como cabeza de lista é tamén unha declaración de intencións, unha posta en común do Vigo que queremos, do que esta cidade se merece para encarar o presente e o futuro nun
nun momento de crise de prezos, en un contexto internacional de incertezas e grandes transformacións. E neste contexto non se pode seguir perdendo tempo na confrontación. Vigo merece moito máis que ser o campo de batalla de egos políticos, merece políticas que pensen en grande, que pensen no futuro desta cidade e, desde logo, que deixen atrás a política do canto peor, mellor, porque é un lastre que frea o desenvolvemento económico, social e cultural de Vigo. Vigo ten sido históricamente un referente en moitas cousas. Foi o motor industrial de Galiza e ten que recuperar ese papel de vanguarda industrial e empresarial, ten que volver ser un referente do naval, do sector da automoción, do sector da pesca ou da innovación. E ten que ser de novo aquel referente cultural que situou a esta cidade como unha das máis creativas non só do Estado, sino de toda Europa. Vigo non pode seguir perdendo posicións, non pode quedar atrás. E para mudar o rumbo necesitamos ter un proxecto de futuro que nos permita recuperar impulso e pulso no económico, no social e no cultural. E ese é o proxecto de futuro que representamos no BNG desde a solvencia, desde a seriedade que require a política e un momento como actual e con propostas e alternativas en positivo para esta cidade. A cidade de Vigo necesita un novo modelo de futuro. Ten que apostar pola sustentabilidade, por unha cidade pensada para as persoas e non para os coches, por defender o comercio local, por defender a cohesión e o benestar, por unha cidade na que haxa máis calidade de vida. Ese é un dos grandes retos que temos non só en Vigo, sino un dos grandes debates que hai a nivel internacional, e o BNG xa ten demostrado neste país que temos un proxecto de futuro que mellora a vida das persoas nas cidades, que fai cidades pensadas para todos e para todas, para os nenos e as nenas, as persoas maiores, para desenvolver un mellor proxecto a nivel local. Ese é un modelo que queremos tamén implantar en Vigo, unha cidade que necesita propostas para dinamizar a industria viguesa, despois de ver como nos últimos anos se perderon neste sector 9.000 postos de traballo. É necesario impulsar a instalación de novas actividades industriais, poñer en marcha medidas contra a deslocalización ou potenciar o porto como un motor económico. Necesitamos un novo modelo de cidade donde existan políticas e servizos públicos de calidade. Vigo necesita deixar de ser a punta de lanza da privatización da sanidade, porque é unha discriminación que hoxe unha parte moi importante dos veciños e veciñas desta cidade non poden estar atendidos nun hospital público, sino que o teñen que facer obrigatoriamente na privada a través de concertos millonarios. E tamén defendemos unha atención primaria libre de colapsos, e sabemos que hai tamén unha pegada moi fonda na defensa da sanidade pública deste país, porque non esquecemos aquela dimisión en bloque de todos os xefes de atención primaria desta área sanitaria. Un novo modelo que tamén aposte por garantizar dereitos, un importante, o dereito a unha vivenda digna. Vigo necesita vivenda a prezos razonables, sobre todo no aluguer. A día de hoxe sabemos que para moitísimas persoas, xa non digamos a mocidade, os actuais prezos do aluguer son imposibles e, polo tanto, non poden exercer ese dereito a poder ter unha vivenda digna, e vemos ante un problema de primeira magnitude como nin desde o Concello nin desde a Xunta se está atendendo esta necesidade social, demasiado tempo perdido na confrontación cando xa se podían ter dado pasos adiante para que os desenvolvementos urbanísticos que se van a facer en Navia apostaran pola vivenda pública en aluguer, como estamos defendendo desde o BNG. Desde o BNG tamén defendemos que Vigo lidere desde a cooperación a área metropolitana e que xogue un papel central á hora de articular a Eurorrexión Galiza Norte de Portugal. E por iso estamos insistindo en que é clave a conexión ferroviaria de alta velocidade con Porto, fronte a quen mira para outro lado ante o desleixo do Goberno central ou quen simplemente usa esta infraestructura como arma arreboladiza. De novo
estamos ante un exemplo dese pim-pam-pum bipartidista inútil con Vigo. O futuro de Galiza non se entende sen un Vigo puxante, que avance, e para iso hai que cambiar a confrontación polo diálogo, hai que cambiar o ruído pola negociación, hai que acabar coa discriminación do goberno do Partido Popular e apostar por unha colaboración constructiva a favor dos vigueses e das viguesas. E quero deixar claro que ese un compromiso meu para un goberno liderado por o BNG na Xunta de Galiza, que sería un firme aliado dos intereses de Vigo, un firme aliado dos vigueses e das viguesas. En definitiva, hai que romper con ese círculo vicioso que fai que Vigo quede atrás en lugar de avanzar. E para logralo é imprescindible que o Bloque Nacionalista Galego teña un papel determinante no futuro destas cidades despois das eleccións municipais. Imos nestas eleccións municipais a por todas, sin poñernos límites e coa convicción de que temos o mellor proxecto para esta cidade, un proxecto pensado para as persoas, un proxecto que aposte por un Vigo sustentable, por un Vigo con menos ruído e máis calidade de vida, por un Vigo onde o espazo urbano pois sexa un espazo de convivencia entre a cidadanía. E sei que Xavier, como candidato a alcaldía, e que todo BNG imos dar o mellor de nós para sacar adiante a esta cidade a que tanto queremos, a Vigo. Deixo vos con o noso candidato, Xavier. Despois de anos de inercia paralizante dun goberno municipal absolutamente incapaz, é momento de darlle a Vigo un novo impulso, é hora de resetear a cidade. Fronte a quen só pode ofrecer máis do mesmo, o BNG imos levar Vigo máis alá do parque temático, das luces e do dinoseto, máis alá dos titulares, das promesas incumpridas e das actuacións virais en platós televisivos, máis alá da frivolidade, da xordeira autoritaria e da falla de xestión. Cun proxecto de cidade en positivo que vai poñer as persoas no centro e que vai atender as necesidades reais das viguesas e dos vigueses, poñendo fin ao abandono que padecen os nosos barrios e parroquias. Avanzando cara unha cidade de iguais, cun firme compromiso feminista nos feitos e non apenas nas palabras, reivindicándonos orgullosamente diversas fronte ás violencias LGBTfóbicas, facendo do Concello de Vigo un verdadeiro parapeto social contra a crise para combater a crecente pobreza e empobrecemento e facilitar o acceso social á vivenda nunha cidade onde temos 18.500 casas sen xente e moita xente sen casa. Unha cidade con máis servizos públicos baixo xestión pública. Un Vigo máis verde, máis ecolóxico, máis sustentável, que pase do arboricidio permanente a naturalizar as nosas rúas e espazos e que se reconcilie co seu medio natural, co litoral e cos nosos montes, facendo do río Lagares o pulmón azul que oxixene a nosa cidade e colocándonos na vanguarda da defensa do benestar animal. Revolucionando a mobilidade para devolverlle a cidade ás persoas fronte aos coches, apostando pola mobilidade colectiva e a intermodalidade, cun servizo de autobús á altura dunha cidade de 300.000 habitantes, con máis frecuencias, con mellores horarios e cun novo mapa de liñas que conecte de verdade o conxunto da cidade, democratizando o espazo público a través das humanizacións que o BNG xa puxemos en marcha no Casco Vello, no Calvario ou na Praza de Independencia, facilitando a mobilidade en bicicleta e dando un maior encaixe a esa nova realidade dos vehículos de mobilidade persoal. Pulando, como dicía a nosa portavoz nacional, por facer que Vigo volvamos ser o pulmón industrial de Galiza e converténdonos na capital galega da innovación, da tecnoloxía e das comunicacións, apoiando con decisión o noso tecido productivo e o pequeno comercio de proximidade que dinamiza os nosos barrios e que vertebra a nosa cidade, desplegando políticas que faciliten a creación de emprego estável e con dereitos e salarios dignos e que brinden oportunidades á mocidade para que deixe de estar expulsada a emigración por falta delas. Un Vigo que asuma
o papel que lle corresponde como maior cidade de Galiza, liderando a súa realidade metropolitana, actuando como polo dinamizador da Eurorrexión Galiza Norte de Portugal e que exerza como motor de todo un país, acabando co enfrontamento permanente e estéril que ten de refén a cidade, pero exixindo con firmeza a fin do abandono que padecemos por parte da Xunta de Galiza e do Goberno español, para que proxectos como a estratégica saída sur de alta velocidade que conecte Vigo con Porto deixen de ser unha promesa perpetua e se convirtan nunha realidade canto antes. Con máis democracia e participación, deixando atrás este asfixiante autoritarismo, sabendo que Vigo sempre avanzou cando fomos capaces de tecer desde a pluralidade, facendo do diálogo e da escoita unha obriga e da participación directa da veciñanza na toma de decisións un dereito. Imos levar Vigo máis alá, construindo unha cidade máis habitável e vertebrada, na que o urbanismo se poña ao servizo dos intereses xerais e non do lucro dos especuladores, sacando o novo pexón da escuridade dos despachos, onde non se troncen por capricho as nosas parroquias con grandes viais innecesarios, que aposten un crecemento racional, ordenado e sustentável, entendendo que a cidade non acaba nos seus centros. E tamén recuperando o noso pulso como potencia deportiva, acabando co abandono dos pabillóns e instalacións municipais, apoiando máis os clubes de base e tamén os de máxima competición, potenciando as escolas deportivas e volvendo colocar Vigo no mapa dos grandes eventos e competicións deportivas, volvendo ser o grande berce creativo e de vanguarda cultural fronte ás políticas que nos desertizan con museos baleiros e programacións culturais caprichosas e cutres, apoiando o enorme talento que latexa na cidade, multiplicando o Vigo sónico en lugar de fechalo ou reabrilo a medias, potenciando o noso baile e música tradicionais, despregando en todos os barrios a rede municipal de bibliotecas que o BNG iniciamos coa Neira Vilas en lugar das actuais salas de lectura nas que non hai nada para ler, e apostando con orgullo e con decisión por normalizar o galego, garantindo o dereito de todas as viguesas e de todos os vigueses a vivirmos con normalidade na nosa lingua propia. En síntese, un Vigo de futuro e con futuro. Para o que o Bloque Nacionalista Galego temos un proxecto de cidade sólido, rigoroso, innovador e aberto, que vai lograr empurrar unha verdadeira transformación que evite que a cidade continúe quedando atrás. Un proxecto que o BNG queremos facer realidade entre todas e todos, sumando as moitas viguesas e vigueses que saben e que sinten que a cidade merece máis, moito máis, sumando para multiplicarnos, para termos a forza necesaria que nos permita resetear en positivo a cidade na certeza de que só cun BNG determinante no Concello poderemos levar Vigo máis alá. Restan 192 días para as eleccións municipais. En ese tempo todo o noso esforzo, toda a nosa enerxía van estar focadas en explicar as alternativas coas que queremos volver poñer en marcha a cidade, coas que poremos o Concello ao servizo da veciñanza e non ao do ego de ninguén. Non imos falar do que outros non fixeron nin quixeron facer. Imos falar do que queremos facer para que Vigo avance. Enfrentamos as vindeiras eleccións municipais co firme compromiso de seguir traballando arreo, a pé de barrio, a carón dos movementos sociais, falando con todas e con todos, cunha amplísima programación de encontros, de xuntanzas, de actos para explicar, para escoitar e para sumar. E tamén con ambición, aspirando a todo, sen límites nin teitos, coa confianza de termos as ideas, a capacidade, a experiencia e un proxecto que vai lograr incorporar a moitos millares de viguesas e vigueses para facermos realidade entre todas e todos o Vigo que soñamos. Esa é a proposta do BNG. Moito obrigado.